Hola, son Nájila Xami, son músico e profesora e hoxe aquí en Malas Artes ides coñecer os meus gustos musicais. A ver, do primeiro concerto que fun non me acordo. Acórdome do último que fun, quizáis, non o do último, pero quizáis o que máis me marcou, que foi cando vin a Tom Waits en Barcelona, na súa xira que estivo fai pouquiño, uns anos. Foi un concerto magnífico. And the taxi cabs parking is all they can do for me. O meu ídola da infancia, creo que sabe, escoiteina moitísimo xa crecendo un pouquiño e bueno, e recordo un tamén que me gustaba moito, que era Tino Casal, con ese ritme moito, sí. O primeiro vinilo que tiven foi o disco Diva de Annie Lennox, ese foi o primeiro, e despois o, como se chamaba? Love Deluxe, me parece, de Sade. E casetes, a verdade é que non recordo o primeiro, eu tiña moitísimos, me xunxe de cousas que lle facía eu as portadas e tal, tive moitos, non che sabía de que dicir. I tell myself too many times, why don't you ever learn to keep your big mouth shut? That's why it hurts so bad to hear the words that keep on falling from your mouth. O último disco que comprei creo que foi o Alive in Lisboa, de Sara Tavares, moi bon. Voltar a casa con sentimento. A ver, unha canción para ligar é unha... Gústame moito unha de Jeff Buckley que saiu, bueno, post-mortem, fai pouquiño que a publicaron. Non recordo exactamente o título, creo que... Everybody Here Wants You or something like that, algo así, como así. Everybody Here Wants You, moi bonita. No, everybody here wants you. A verdade é que non me gusta moito o reggaetón, sempre o digo, xa non é só pola música, que eu respeto moito todas as músicas, pero as letras en sí pareceme moi pouco, non sei, non poñen a muller nun bo sitio, non me gustan. Baila morena, perreo pa los nenes, perreo pa la nena. Baila morena, dale moreno que no fumo a fuego. Morena, dale con cancións máis bonitas é que eu teño, cada época da miña vida tengo unha canción favorita. Agora podo dicir que estou un poquinho máis con Balancé de Sara Tavares, pero podo falar, por exemplo, de Aleluya de Jeff Buckley ou a versión de At Last que fai Joni Mitchell. É que de Tom Waits hai moitísimas, bueno, Blue Valentine, é que non sei, gústame moitas, é moi difícil escoller. Quédame con todos. Chega pra lá.